Parlamento de Galicia convoca este acto conmemorativo do 80 aniversario da Constitución do Consello de Galiza, froito do acordo acadado entre os grupos políticos representados na Cámara, naquel intre, e atendendo unha proposta impulsada polo Partido Galeguista. A cousa do estatuto estaba tan generalizada, o sentimento estatutario, en parte tamén polo que facían noutras terras de España, pero en parte porque viña a concretar toda unha chea de ideas, conceptos, aspiracións que viñan xa do século pasado. O proceso estatutario foi complexo, porque, inda que Galicia foi moi rápida para tramitar un estatuto de autonomía, e xa en decembro do 32 tiña un estatuto redactado, estaba pendente de que fose aprobado en febreiro do 33, por unha situación inestable, pois entrou un novo goberno, o que se coñece como Bienio Negro, que non permitiu que fose adiante ese proxecto que xa Galicia tiña preparado. Polo cal Galicia tuvo que esperar hasta febreiro do 36 para sacalo adiante. Celebrouse o referéndum e masivamente foi aprobado, a pesar de que se lle puxeran os tableiros moi altos, pois o Partido Galeguista acadou o que se lle pedía. Pero houbo, en cambio, unha dilación inconcebible que foi o terceiro proceso, que era o da aprobación polas Cortes. 1936, 37, 38, 39. Resistencia, loita, solidariedade. A Guerra Civil Española é a guerra dos povos do mundo enteiro contra o fascismo internacional. A indiferencia dos gobernos democráticos perante a causa do povo español abre as portas á Segunda Guerra Mundial. Castelao é consciente que hai que salvar o estatuto, de que hai que loitar por el e ponse a favor do goberno da República. E Castelao adica toda a súa vida política a conquerir a necesidade de recoñecemento parlamentar dese estatuto, porque sabe que é o único xeito de manter a Galicia en igualdade de condicións que o País Vasco ou que Cataluña. 1941. Nace Galeusca, e múltiples iniciativas das forzas republicanas españolas teñen en Castelao un incansable impulsor e un consecuente loitador antifascista. Como se sabe, o proceso de autonomía quedara truncado, interrompido, e non había, como tiñan os cataláns e os vascos, un goberno no exilio absolutamente legal e lexítimo. Porque o das Cortes de Cataluña, a reunión das Cortes de Cataluña, non foi máis que para a aprobación do estatuto, pero non podía xa procederse a constituir un goberno. Entón, para reemplazar esa carencia, decideuse crear o Consello de Galicia. E a tesis, diríamos, xurídica, era que os últimos representantes elexidos democráticamente polo pobo galego eran os diputados de Galicia. E eses diputados podían constituir un consello que tivera como en fideicomiso a Galicia, o réximen político galego de Galicia, mentras as circunstancias non permitiran realizar
o que no estatuto estaba xa previsto, ou sea, a constitución dun goberno no exilio. O Consello de Galiza, como é sabido, bueno, polo menos polos historiadores, foi creado o 15 de novembro de 1944 en Montevideo. O esencial desa acta é que esta xente quere loitar porque en España se constitúa, primeiro que se derrube o réxime de Franco, e despois que se constituíse de novo unha república de carácter federal. El Consello se reunía acá y se reunía con un grupo de gente como Flores Picasso, Alonso Ríos, Elpidio Villaverde, Canaval si venía de Montevideo. El foi capaz de crear unha institución como é o Consello de Galiza, que consigue que Galiza teña repercusión ou que teña voz dentro da República, de que non se esquezan de Galicia. Ele era consciente de que había moita xente mártir pola República e pola democracia que morrera, e que tiña como o deber de darlle a Galicia ese estatuto que quedara parado. As Cortes de México, que se celebran en novembro de 1945, aproban, decir, de algún xeito, recoñecen a vontade plebiscitaria de xuño de 1936 e, ademais, prometendo unha ratificación do Estatuto de Galicia tal logo puidera haber unha constitución das Cortes, non, en condicións de normalidade no territorio do Estado, non? Esa é a decisión de novembro de 1945. Iso ten moita importancia porque ata entón o estatuto que fora plebiscitado asumira estado parlamentario nas Cortes de Montserrat de 1938 gracias a unha xestión de Castelao moi brillante, pero non había ese recoñecemento. De feito, non había nin comisión de estatutos. Aquí hai unha tremenda oposición de Indalecio Prieto nese momento. E ese recoñecemento non hubiera sido posible se un ano antes, o 15 de novembro de 1944, non se constituíra o Consello de Galiza como un corpo, como un único corpo que di a proclama inicial, o manifesto, fideicomisario. Y en 1946 se forma en París, presidido por el doctor Giral, un gobierno de unidad republicana. Es la primera vez desde el fin de la guerra que las fuerzas republicanas consiguen ponerse de acuerdo y formar un organismo unitario, que en ese caso era el gobierno en el exilio de la República. Giral forma ese gobierno en el que está el Partido Socialista, el Partido Comunista, Izquierda Republicana, Unión Republicana, la CNT, la UGT y también representantes de Cataluña, Euskadi y Galicia. Castelao non representa aí nin o Frente Popular nin o Partido Galeguista. Castelao representa a Galicia. Por qué? Porque se recoñece ese acto de recoñecemento da vontade plebiscitaria do 36, non? Gracias ao traballo do Consello de Galicia, recoñece que Galicia xa é un corpo cidadán plebiscitado, un corpo cidadán con vocación de autonomía e, por tanto, merece de seu un posto no Consello de Ministros. Esa relación personal y humana entre los dirigentes del PNV y Castelao fue muy importante. ¿Y por qué? Porque Castelao lo merecía. Castelao era una persona entrañable, una persona cercana, una persona con sentido del humor, y la política no se puede entender sin sentido del humor. Galicia era Castelao y Castelao era Galicia, como decía, ¿no? Y además tenía esa oratoria entrañable que llegaba al corazón de la gente, y eso es lo que más importante, independiente de sus estudios históricos, los cruceiros, sus dibujos, su sentido del humor, sus caricaturas, sus escritos, para que Castelao siga siendo eso, no solamente el primer presidente del Consello de Galicia, sino fundamentalmente la Galicia eterna representada en Alfonso Rodríguez Castelao. Pedimos que a nosa terra sexa nosa, porque somos fillos dela, porque ninguén máis pode gobernala, porque ninguén máis pode cumprir a súa misión histórica, porque
porque levamos o seu nome polo mundo adiante, porque queremos cumprir o postrimeiro mandato dos nosos irmáns, os que deron a vida pola liberdade. A nosa terra é nosa. Xa se ten dito moitas veces, mais agora decímolo nós, os desterrados que vivimos en liberdade. Decímolo en nome de moitos miles de galegos que andan polo mundo. Decímolo tamén en nome de moitos miles de desterrados na propia terra, dos que agardan por nós, dos que viven como fillos da morte, contando tempo por noites. E quen somos nós para falarmos deste xeito? Somos os galeguistas de todos os partidos democráticos. Somos os galegos antifascistas. Sen Castelao non habería xunta nin parlamento. Se estamos aquí é porque todos recoñecemos que é a sólida referencia do noso autogoberno, pero non é unha momia que queramos beatificar. Beatificalo sería enterralo por segunda vez. Castelao está vivo. A súa mensaxe segue viva. A Castelao non hai que subilo aos altares, hai que ler e escoitar a súa mensaxe política, porque ela deu lugar ás institucións nas que vostedes traballan cada día.